Jairo Campo afrontará a partir de setembro o seu terceiro ano como mestre, o segundo consecutivo no CEIP a Magdalena, logo dun ano en Castro. Este xove burelés de 25 anos tivo claro dende o primeiro momento que o seu futuro estaría ligado a axudar aos máis novos. Unha rapaz de Burela que se chama Patri, que traballaba moito con un alumnado inmigrante, igual que con Bernardo Penabade, que foi mestre meu no instituto. Centrábanse moito en non deixar de lado o alumnado inmigrante, neste caso o Pau Caberdián, que está superintegrado en Burela. Chamou moito a atención, así que foi un punto de inflexión en dicir, pois, eu quero colaborar tamén nesto. Mestre de Educación Física en primaria, Jairo atopouse no seu primeiro ano nas Pontes cun gran reto persoal, o de involucrar en todas as súas clases a un alumno con trastorno do espectro autista. O curso comezou moi ben, pero chegou un momento a mediados ou comezo do segundo trimestre que tiñamos bastantes dificultades para que o alumno conseguira completar ben as sesións de educación física. Eu non lograba que adquirir esos obxectivos que propoñía eu personalmente, que lles propoñía o alumnado. Polo que tuve que buscar algunha solución. Túneles de psicomotricidade ou pelotas de burbulla como reforzo positivo foron algunhas das primeiras ideas. Adaptacións que non deron coa tecla, e polo que o docente burelés tivo que dar un paso máis. Foron adaptacións que foron aburrindo, non, co paso do tempo. Entonces, pois, falando con el, chegou a un punto que me dixo que lle gustaba moito o Dragon City, que é un xogo de Google. Ata chegar ao Dragon City, unha dinámica de xogo partindo do centro de atención e interés do alumno. Eu tirei de Dragon City, que era o seu centro de interés, e fun creando unhas pequenas cartas, non? Partíamos de darlle uns ovos, que son estes, por exemplo, este é un ovo dun brontosaurio, era a carta inicial. En función do comportamento do alumno, da atitude positiva, de se lograba os obxectivos en cada sesión de educación física, ele adquiría unha carta. Como podían eclosionar as cartas? Participando nas sesións de educación física, en función dos pasos, en función do comportamento, en función da actividade motriz, do componente motriz. Unha realidade virtual que enganchou ao alumno dende o primeiro momento. Ovos que eclosionaban en dragóns bebés. Deberían crecer, e para crecer tiñamos que empregar unhas cartas de comida que eu tamén elaborei. As cartas de comida íbanse entregando tamén ao alumno despois das sesións en función do mesmo, se conseguía obxectivos, se tiña hábitos de higiene, se tiña bon comportamento, se relacionaba cos demais compañeiros. Dragóns con distintos obxectivos. O dragón tigre como seña de bon comportamento, o dragón paxaro se cuidaba o material, ou mesmo o dragón xenio, que lle concedía un desexo ao neno. A idea era tamén que fora conseguindo o maior número de dragóns posible. Cada dragón pois tiña un rol, tiña un valor, neste caso 5, tiña un ataque que era 6 e unha defensa. A idea sería, darelle continuidade a este curso, pois ao final de cada unidade didáctica, que tiña que vencer a un dragón un pouco forte ou un dragón final da unidade. Un novidoso plan que se converteu nun éxito rotundo durante as clases de educación física. E si, os obxectivos conseguíronse, ao mellor non todos, pero mellorouse nun 90%. Cambiaron os hábitos de higiene, cambiou o comportamento, cambiaron as habilidades sociales, tanto comigo como mestre como cos compañeiros, e foi positiva en xeral para o clima de aula. E tamén fora delas, un vínculo especial entre mestre e alumno que se estendeu ao día a día. El día que eu compartía un gusto con el, que era o de xogar ao Dragon City, eu tiña na miña tablet descargado, mostraballe como xogaba, igual que xogaba el na súa. De feito, el ten xogado na miña, en algún recreo, dándolle un reforzo positivo, un premio por levar a cabo unhas boas sesións, porque el pedía cuidar os meus dragóns. Pasamos eso, de ser un mestre máis a un mestre con moita afinidade. Nas galas de transporte el xa tendía a virse comigo, cando chegaba pola mañá na fila tamén viña a darme un abrazo, viña hasta xunto miña a preguntarme se cuidara os dragóns, pedíame que o acompañara hasta arriba, hasta a clase. Un traballo de moitas horas que abriu as portas a unha nova metodoloxía. Se tes un neno que requere adaptacións, hai que facerllas e leválas a cabo. Ainda que che leve tempo, fora do centro, nas horas mortas do horario lectivo tamén, tens que buscar recursos, se non sale o primeiro, buscar un segundo recurso, que non sale o segundo recurso, buscar un terceiro, hasta que das coa chave. Esa que Jairo compartiu co afán de axudar a outros mestres. Ilusión
e gañas de aprender as dun docente que xa conta as horas que faltan para comezar un novo curso.